Queremos darlle a palabra a Samuel Buesín Coce como superviviente para que nos dirixa unhas palabras. E tamén que nunca chegaron. Hoxe rendemos homenaxe á vosa forza, á vosa coraxe, á vosa reza como galegos vos e xenerosos. Sodes o exadúns, a quen hoxe vos quero agradecer a valentía, o sangue frío, Se facciamo un momento, compañeros.